profesional que é enxeñeiro industrial pola Escola de Bilbao. Logo fixo o seu doutoramento na Universidade de Vigo. Estuvo na empresa privada ata a súa incorporación como profesor á Universidade de Vigo, que a día de hoxe sigue desempeñado. Respecto ao eido extraprofesional, incorporase ao galeguismo no ano 1965 na campaña a prol da liturxia en galego. Nos seus anos de estudiante en Bilbao foi animador cultural do Centro Galego de Baracaldo, da Casa de Galicia de Bilbao, nos anos do 1965 ata 1970, estando ao frente da realización de conferencias, exposición de libros en galego, clases de galego, misas en galego no Día de Galicia e promotor do Grupo de Baile. Promotor e coordinador, junto con Alfonso Zulueta, dos traballos de traducción, edición e posterior distribución da Biblia en galego. Accionista fundador da revista Teima. Fundador do Partido Galego Socialdemócrata no ano 1974 e secretario da organización do mesmo. Fundador do Partido Galeguista e na súa fundación e secretario da organización do mesmo. Conselleiro da editorial Galaxia S.A. Fundador, mantedor e colaborador do Grupo de Liturxia Badal, editor de follas litúrxicas dominicais distribuídas en máis de 600 parroquias de toda Galicia. Director de Cáritas diocesana en Tui, Vigo. Voluntario de Cáritas no traballo cos emigrantes principalmente no Senegal. E actualmente é o director da Fundación Penzol, dende xaneiro de 2010, recollendo o testigo nin máis nin menos que da mão de don Francisco Fernández del Río. E agora, xa sin máis, porque xe a palabra aquí con Domínguez, agradecendo a súa presencia aquí na nosa biblioteca municipal. Tamén, moitas gracias a todos vos, e vamos a explicar esta magnífica conferencia. Boas tardes, moitas gracias. Muy bien, muchas gracias, Lidia, por la presentación. Pero bueno, eu creo que excedes nos méritos. Sí que é verdad, pero debe ser máis aos anos que un ten, que vai pasando, que os méritos que un poda ter. Eu quixera iniciar esta charla dándolle as gracias a Vicente Rodríguez, porque él foi quen contactou comigo, e ademais porque vou aproveitar para tamén facer unha lembranza do seu pai, o pai de Vicente. Conocino cando eu estaba residindo en Bilbao, ali estaba estudiando e traballando, e ele era o presidente do Centro Galego de Baracaldo. Teño que decir que naqueles anos fixemos, gracias a él, ao seu apoio e ao seu convencimento da defensa dos valores, dos nosos valores galegos e da nosa cultura, fixemos un gran labor de tipo galeguista e de tipo cultural, que aínda hoxe, pois eu recordo moi gratamente e moi satisfactoriamente. Ben, que fai un enxeñeiro metido no mundo da cultura? Bueno, pois eu, a pesar de pertenecer á rama de ciencia e tecnoloxía, pois sempre me interesei pola cultura, non? Creo, ademais, e hai un inglés, Charles Snow, que escribiu alá polos anos, non sei se 1951 ou 1952, unha obra que se titula As dúas culturas, na que realmente expón e fai unha chamada de atención a isto, a esta gran divorcio que a veces hai entre o que é o mundo das humanidades e o mundo da ciencia e da tecnoloxía, cando realmente deben ir da mano, porque a propia ciencia hoxe e a propia tecnoloxía se están empezando xa a considerar como cultura. Así que para mí o mundo da cultura é un mundo tan familiar e tan habitual como é o mundo profesional no que me desenvolvo. E hoxe veño a falar aquí de unha persona excepcional e de unha obra que ten moito interés para Galicia, está obtendo desde hai máis de 50 anos. E esa persoa é esta que vedes aí retratada, que é Fermín Fernández Penzol Landera, pero máis coñecido nos ámbitos da cultura galega por Fermín Penzol.
E quen era Fermín Penzol? Pois Fermín Penzol foi un rapaz que naceu de boa familia, sabedes como é o vestido, non? No ano 1900 así pode. E isto non naceu en Galicia, naceu en Sagún, non? Na provincia de León, pero o pai era era xuiz, e de contado se trasladou a Mondoñedo, así que ele pasar a súa infancia a Mondoñedo, e posteriormente a Pontevedra, que é onde estudia o bacharelato. Aí o temos con ese circuliño, o vemos aí, con flechita, vemos aí a Fermín Penzol. Posteriormente, o seu pai pois insiste en que ten que ir a estudiar a carreira de Dereito a Madrid. Ele non quería, pero o seu pai acabou trasladándose como xuiz tamén a Madrid e forzosamente se tuvo que trasladar a Madrid a estudiar a súa carreira. Ali comeza a súa afición de bibliófilo, é dicir, a persoa que vai adquirindo documentos e libros, sobre todo libros antigos e documentos antigos, e que teñen pois un interés ben pola súa antigüedade, ben polo seu valor en sí, ou a veces pois porque son libros ou documentos artísticos e que son especiales. A palabra bibliófilo, como sabedes, é amante de libros. Pero Fermín Penzol non foi un bibliófilo calquera, sino que foi un bibliófilo que tuvo a sorte de convertirse nun bibliófilo ao servicio de Galicia por un feito que ten que ver con esta publicación. O tío Marcos da Portela, sabedes? O tío Marcos da Portela era unha publicación periódica fundada por Valentín Lamas Carvajal en Ourense, e que se caracterizaba porque era unha publicación de denuncia e de defensa das xentes galegas, sobre todo daquelas que vivían en condicións máis miserentas e no campo, e épocas en que a emigración pois tiña tamén unha importancia clave. Fermín Penzol entonces pasou de ser un enamorado dos libros e dos documentos para convertirse en un enamorado dos libros e dos documentos de Galicia, e quixo poñer esa afición de bibliófilo ao servicio da súa terra. O seu compromiso trascendeu a esfera e o campo da bibliofilia para levarlo ao campo tamén político, e creou pois nas épocas das mocedades ou das Irmandades da Fala. Sabedes que este ano pasado, no ano 1916, en maio de 1916, o 17 de maio de 1916, se cumpriron 100 anos da creación da primeira Irmandade da Fala na Coruña. E ele, en Madrid, xunto con outros compañeros, creou unha organización que se chamaba a Mocidade Céltica, pero que estaba vencellada ás Irmandades da Fala. É dicir, que o seu compromiso pasou a ser tamén un compromiso político, porque as Irmandades da Fala, así como temos na época do Resurdimento un compromiso co emprego da lingua e sobre todo a través da literatura, coas Irmandades da Fala nace un compromiso que vai máis alá do campo da literatura, que é o compromiso político, facendo plantexamentos bastante globais da realidade galega e da preocupación da realidade galega, e cando a xente comprometida co galeguismo empeza tamén a comprometerse activamente coa política, participando incluso
incluso nas eleccións. Ven o alzamento militar, como ben sabedes, no ano 1936. Bueno, antes do alzamento militar, Fermín Penzol, debo decir que Fermín Penzol estaba afiliado ao Partido Galeguista, que se creou en decembro do ano 1931. Chegou incluso a organizar un meeting, como aí, como vedes na diapositiva, por o Estatuto de Autonomía de Galicia en xuño do ano 1936 no Teatro Alcázar de Madrid. Logo, co alzamento dos militares e o golpe de Estado e a guerra civil, Fermín Penzol refúxase na casa da súa nai en Ponferrada, porque o pai procedía de Castropol e a nai de Ponferrada, ¿no? Entonces ali é a donde vai a pasar esos anos. Estamos en estos momentos tratando de esclarecer exactamente os destinos que tuvo en esa época, porque non temos documentación suficiente, non? Non sei se o que me pode aportar aí Xesús Taboada pode esclarecer algo eso, pero queremos completar o expediente deste home, cuáles foron os sustitutos. O que sí é certo é que el vai a residir bastante tempo en Madrid, termina a carreira de abogado, no ano 1930 se fai registrador da propiedade, ten un primeiro destino en Galicia, en Ordes, pero logo despois recorre toda España, acabando xubilándose. O seu último destino foi en Barcelona. Non tuvo fillos, casou de maior, aí temos a súa esposa, Blanca Jiménez, en esta foto, este Fermín Penzol, e este é o poeta Ramón Cabanillas, que era un gran amigo. Fermín Penzol, despois da guerra, nos anos 40, estamos falando anos 42, había en España a esperanza de que se triunfaban os aliados na Guerra Mundial, se establecería a democracia, desaparecería o régimen franquista e volveríamos a ter a república. Entonces os partidos empezaron a organizarse na clandestinidade, e o Partido Galeguista tamén se organizou. Organízase da man de Francisco Fernández del Riego, do empresario das aguas de Mondariz, Enrique Peinador Lines, o fillo do fundador, e de un arquitecto vigués, Manuel Blanco Gómez Román. Bueno, esta organización do Partido Galeguista se estende por toda Galicia e incluso se chega a ter un liberado, que foi Ramón Piñeiro. Ramón Piñeiro estuvo liberado do Partido Galeguista naqueles anos da clandestinidade, que eran anos moi perigosos, e incluso fixo xestións co goberno no exilio da República, conseguindo que Castelao chegara a ser ministro do goberno republicano no exilio, e cando Castelao ven desde Buenos Aires hasta París. A Ramón Piñeiro detéñeno no ano 1946. Entonces, quen pasa a sustituir non da clandestinidade, pero si no cargo que Piñeiro tiña, que era o de este secretario político do Partido Galeguista na clandestinidade, é Fermín Penzol. E aquí temos unha carta que se conserva, que está aí reproducida e que se conserva nos fondos da Fundación Penzol,
dirixida a Castelao, en esos anos, en o ano 1946, estaba exiliado na República Argentina, en Buenos Aires, e que además está asignado con un pseudónimo, o pseudónimo de Santiago Polo. Es decir, que estamos falando de un Fermín Penzol que asumiu moi cedo na súa vida o seu compromiso con Galicia, non só como bibliófilo, sino tamén incluso na luta política, e que logo, nos anos máis difíciles e máis comprometidos, tamén está el aí ao pé do cañón. Ben, a Guerra Mundial terminou, a Segunda Guerra Mundial, e todos sabemos que Franco seguiu gobernando, non? Os plans dos aliados non foron restablecer a democracia en España, e a loita política en Galicia por parte dos galeguistas considerouse que non tiña un obxectivo moi inmediato. Entonces, no ano 1950 fundan a editorial Galaxia para, a través dela, poder concienciar a xente dos nosos problemas, pero a través das publicacións en galego. O ano 50 non era fácil publicar, había que pasar todo pola censura, e os censores ademais eran moi estrictos. Bueno, en esta foto que vemos aí, vemos o Consello de Administración de Galaxia. Aquí temos o seu presidente, Ramón Otero Pedrallo. Aquí temos o noso home, a Fermín Penzol, como fundador tamén de Editorial Galaxia. Aquí temos outro dos homes importantes dentro da Editorial Galaxia, que foi Ramón Piñeiro. Aquí está Francisco Fernández del Riego, bueno, García Sabel, outro médico en Santiago, tamén un intelectual e médico que tuvo un papel importante no galeguismo. Este é o arquitecto que falei antes, Manuel Gómez Román, non? E aquí hai unha persoa moi vencellada a Ourense que é Xesús Ferro do Couselo, non? El señor que está aquí é Xesús Ferro. No ano 1956, Fermín Penzol, volvemos a terlo aquí, nunha reunión de Galaxia, decide donar todo o material que foi adquirindo como bibliófilo, tanto documentos como libros, a Editorial Galaxia, para que se fixera unha acción de tal maneira que se pudese beneficiar Galicia de eses fondos, non? Aí o temos facendo unha entrega simbólica dos documentos, vale, que con estes xismes, vale. A entrega simbólica lo temos con don Ramón Otero Pedrallo. Bueno, que fai o Grupo Galaxia con esos fondos? Pois no ano 1963 constituye, ante notario, o 7 de abril de 1963, unha fundación que é a Fundación Penzol. Estamos, por tanto, falando de unha fundación que ten xa 54 anos de vida. E esa fundación inaugúrase no mes de maio, 5 de maio de ese mismo ano, de 1963. E o obxecto da fundación é poñer esos fondos ao servicio das persoas que queiran investigar sobre Galicia, os seus problemas, sobre a súa cultura e a súa historia, e decídese montar en Vigo porque das grandes cidades galegas, a que máis e a que menos tiña un arquivo biblioteca, solo polo feito de ser capitales de provincia,
ou no caso de Santiago, por ser a sede da universidade, ter a catedral, etc. Pero Vigo era un ermo en ese sentido, ¿no? Entonces, por eso se decide que se ubique en Vigo, e ademais o feito de que a editorial Galaxia estaba tamén ubicada en Vigo, pois tamén condiciona o que a fundación se estableza. Se estableceu un edificio, a Caixa de Aforros, e dentro da Fundación Penzol pois empezaron a facerse non só as actividades de proporcionar libros ou documentos aos estudiosos, aos investigadores, sino que tamén se facían outro tipo de actividades. Aquí temos unha delas, que é unha clase de galego impartida por este señor, tamén moi, a ver se a flechilla non vai aquí, o señor que é ben Xosé Ramón Fernández Oxea, tamén desta zona, non? Ten un libro publicado que lle publicara José María Álvarez Blázquez sobre o barallete, os afiadores de Santa Marta de Moreiras, se titula o libro, non? Que é unha publicación. Bueno, e aquí como alumnos pues temos xentes moi destacadas. Aquí está Alonso Montero, Xesús Alonso Montero, aquí está Xosé Manuel Beiras, aquí temos a Méndez Ferrín, estes son dúas persoas de Vigo, este xa faleceu, vaya, e este ainda vive, Xoán Bernández, que tamén é un intelectual e escritor. Os fondos iniciales cos que partiu a Fundación Penzol, na parte de abaixo, vedes aí, foron 7.751 libros, e logo entre revistas, periódicas, manuscritos e documentos, o resto, ¿no? E de esos había 6.012 folletos. Con isto botou a andar a Fundación Penzol. Logo veremos cual é a nosa situación actual. Hai que pensar que todo isto ten referencia a Galicia. Nos estamos especializados en todos aqueles temas que están relacionados coa cultura galega. Non importa a lingua en que estean escritos, pero si temos algo tamén de fondo portugués. Curiosamente, na inauguración da Fundación Penzol, o 5 de maio de 1963, pronunciou unha conferencia este señor. O señor é Manuel Rodríguez Lapa. Manuel Rodríguez Lapa era un catedrático da Universidade de Coimbra, especialista na literatura medieval galego-portuguesa, pero que foi depurado por Salazar. Entón, ele encontrou en Galicia, na xente de Galaxia, uns amigos e interlocutores que os arrouparon, e ele sempre traballou con eles. Tanto é así que acabou publicando unha obra moi importante de investigación sobre as cantigas de escarnio e maldicer, e que está publicada por Galaxia. A Fundación Penzol custodia os fondos o legado de Rodríguez. Bueno, e aquí hai unha foto dos asistentes a esa inauguración. Aquí volvemos a ver a Ferrín, por exemplo. Carlos Casares, porque agora estamos falando moito, co gallo do Día das Letras Galegas tamén o temos. Bueno, o director da Fundación Penzol foi Francisco Fernández. Francisco Fernández Riego é unha figura moi coñecida no galeguismo polo seu gran labor. Tuvo toda a súa vida dedicada a Galicia, e aí estuvo de director da Biblioteca Penzol desde o ano 1963
hasta o ano 2010. O primeiro de xaneiro, bueno, o primeiro de xaneiro non se traballa, o 2 de xaneiro incorporeime e ele estuvo hasta o fin de ano do 2009, tiña casi 97 anos porque los iba a cumplir o día 7 de xaneiro. E foi un home pois, que de maneira altruista, totalmente gratis, así estamos os demais tamén, porque esta é unha fundación que non ten fins lucrativos e que o patronato e os que reximos eso, pois estamos tamén ali de unha maneira altruista. Bueno, non é unha maneira altruista, estamos por un interés, estamos por un interés de facer país, non? Bueno, temos a sorte de que o Concello de Vigo nos proporciona tanto o lugar onde temos as instalacións como o personal técnico de arquivo e biblioteca, porque é unha axuda moi importante, non? Francisco Fernández Riego, no mesmo edificio onde nós temos a Fundación Penzol, pois ten tamén unha biblioteca que donou ao pobo de Vigo e unha biblioteca arquivo, non? É un arquivo interesante que entre os documentos hai moito documento, por exemplo, respecto a esa etapa clandestina do Partido Galeguista. Nun momento determinado, cando cesa toda aquela actividade, pois claro, se plantean que vamos a facer con todo isto. Era unha documentación moi peligrosa. E entón ele decidiu enterrala nunha horta ao lado da súa casa ali na aba do Castro de Vigo, e ali estuvo hasta a etapa democrática. E gracias a eso os documentos se incorporaron e hoxe pois están no arquivo para que queira estudiar. Tamén no edificio temos un gabinete dedicado a Ramón Piñeiro, que no ano 2009 foi agasallado, homenaxeado como polas letras galegas, e fixemos esta reproducción deste gabinete que era onde ele recibía a xente en Santiago. Esta é a sala de consulta na nosa biblioteca arquivo. Unha foto aí con un mapa. Bueno, o documento máis antigo que nós temos na Fundación Penzol é este, que é un privilexio do rei Alfonso VII, o Mosteiro de Cabeiro, que é do século XII, e que forma parte dunha colección de casi 300 pergameos nos que podemos encontrar pergameos e documentos como este do século XIII, que está escrito en galego, aí dentro disso. O libro máis antigo é este, está escrito en latín, de un historiador galego, Paulo Orosio, e é unha edición de Venecia do ano 1500. Tamén temos libros curiosos e bonitos, artísticos, desde o punto de vista artístico, como este, ilustrado a mano, con tal, que é un testamento, neste caso, da Casa de Galloso. Os libros curiosos, como estes dous, o libro este de aquí está editado en Ourense, e este outro pois do ano 1548, que narra pois unha intervención do apóstolo Santiago nunha batalla do almirante Álvaro de Bazán. Temos tamén un fondo cartográfico desde o século XVII. Este mapa que aparece aí, que é a representación de Galicia, o primeiro deles, o máis antigo, que se conserva, que existe na Biblioteca de Galicia, é do ano 1603, e é a representación que fai un dominico, Fernando de Oxea, dominico de Ourense, nacido en Ourense, pero que logo marchou a México, e que desde México fai unha historia de Galicia, e a primeira vez que se pon un mapa de Galicia
segregado, vamos, propio, e non formando parte de un conxunto territorial máis amplio, en 1603 co primeiro mapa de Fernando de Oxea, pero Fernando de Oxea posteriormente é copiado, se van facendo representacións e bueno, pues destos temos nós varias dentro do noso fondo cartográfico. Tamén temos manuscritos, aquí temos un deles de Martín Sarmiento, ou libros da época curiosos, da época dos ilustrados, como este de Cornide, onde se representa un estudio sobre a Torre de Hércules de Coruña, ou grabados. E a Fundación Penzol destaca principalmente polo seu fondo que ten que ver co resurdimento na época do século XIX, o resurdimento de Galicia, cando, bueno, pues, os románticos, es decir, a luz dos románticos, hai un compromiso firme por ir recuperando, pues, a lingua, ¿no? E aí temos, pois, un dos documentos máis antigos en galego desa época, que este, os rogos de un galego, que é do ano 1815, ¿no? Pues, outra mostra, pues, son este álbum de la Caridad, que recolle os poemas dos xogos florales da Coruña, donde por primeira vez aparecen en Galicia xa poemas escritos en galego, o libro de cantares gallegos, editado en Vigo no ano 1863, ou este outro de Aires da miña terra, editado en Ourense, este de Curros Enrique. Tamén temos fondo de Castelao. De Castelao, pues, temos un álbum de autorrecaturas, esa é a portada, ou esta máscara, a carátula da obra Dos vellos non deben de enamorarse, concretamente a carauta de Pimpinela, a protagonista Pimpinela, ou estes cuadernos, autógrafos, que Castelao vai escribindo cando é comisionado a Buenos Aires, a Nueva York e a Cuba para recaudar fondos para a causa republicana. O legado de don Ramón Otero Pedrallo tamén está na Fundación Penzol, é dicir, todos os seus documentos, e é un legado moi importante, como ben sabedes. Otero Pedrallo ten unha obra inmensa, ¿no? E ali reside por orden expresa del no seu testamento. Tamén de Ramón Piñeiro. Ramón Piñeiro, pois o que hai son unhas 5.000 cartas a través das cuales se pode conocer moito do que foi o galeguismo da posguerra hasta o falecimento de Piñeiro. Puxen aí algunhas das persoas das que se poden encontrar, personalidades destacadas de Galicia, documentos na Fundación Penzol, do poeta Francisco Añón, ou de Manuel Eiras Pulpeiro, que temos un fondo de documentación procedente do que el deixou, tamén de Xoán Vicente Viqueira, un dos homes das Irmandades da Fala, e a viuda do Rego Alí, ou de don Eladio Rodríguez González, o autor de un dos dicionarios importantes, ou de Ramón Villaponte, o irmán do fundador das Irmandades da Fala, tamén comprometido, este Rodríguez Lapa, que xa falei, Martínez López, un exiliado galeguista, isto en Estados Unidos, Xaime Isla, o Xosé María Álvarez Blázquez, o editor e escritor, novelista, poeta, arqueólogo,
etc. ¿no? Avelino Pousa Antelo, un dos falecido non hai moito, de Alfonso Zulueta, que foi presidente noso, que ainda vive, Antonio Pérez Prado, un médico galego de Buenos Aires, gran defensor dos galegos e da galeguidade ali, ou de Alonso Montero, ou de Krukenberg, ou tamén algunha correspondencia de Carlos Casares, e quizás tenemos un dos primeiros poemas que están impresos de Carlos Casares do ano 1963, porque cando se inaugura a Fundación Penzol se fai un díptico e nunha das caras do díptico está un poema de Arcadio López Casanova e noutro de Carlos Casares, e son do día da inauguración da Fundación Penzol, dedicados a Fermín Penzol ou de Xosé Luis Franco Grande, ¿no? Bueno, se pode encontrar isto de moitas outras persoas, ¿no? Xesús Taboada sabe que na Fundación Penzol hai cartas do seu pai pois ao Temperallo, a Fernández del Riego, e o sea que ali podemos ter todo o que ten que ver e que está relacionado coa cultura e co movimento galeguista, pois a Fundación Penzol é un centro de referencia. Nós publicamos un boletín que non ten unha periodicidade fixa, pero que sacamos 2 ou 3 ao ano, sobre fondos que pode haber sobre determinadas personalidades da cultura. Aí temos como exemplo un dedicado a Fernández del Riego, que está aquí. Temos outro que dedicamos normalmente estes boletíns o que reproducen son os libros, publicacións que hai da autoría das persoas aos que dedicamos o número, ou ben sobre eles, e logo tamén o material de arquivo que se poda empregar. Nos, o de Carlos Casares sacámoslo en febreiro para que pudieran servir de axuda a aqueles investigadores que quixeran traballar con vistas á celebración dos Días das Letras Galegas. Pois tamén revistas, temos a revista Grial, un número concretamente dedicado a Fermín Penzol, que naceu no ano 1963, igual que a Fundación Penzol, ou esta publicada en Lugo no século XIX, ou esta que ten unha portada de Luis Eoane, publicada en Buenos Aires. Este do arquitecto que xa falei antes. Bueno, a Fundación Penzol, aparte de todo, de prestar o servicio de arquivo e biblioteca, fai periódicamente tamén algunhas exposicións, ¿no? Esta foto pois corresponde a unha exposición que fixemos sobre a propia fundación, cando se conmemorou, bueno, é do ano 2010, isto sobre Fermín Penzol para dar a coñecer tamén a xente o que temos, ¿no? Últimamente, o ano pasado, no mes de novembro, fixemos unha sobre cartografía histórica de Galicia, ¿no? Bueno, e como está actualmente de fondos a Fundación Penzol? Pois daqueles fondos iniciales de 7.751 libros e 6.000 e pico folletos e tal, pois actualmente o número de títulos, aí poño 45, pero quedeime corto ao último reconto que fixemos xa despois de mandar isto para aquí, que andamos nos 47.000 títulos referidos a Galicia, o sea, poden parecer poucos, pero son moitos se pensamos que solo se refiren a temática galega. Temos uns 160 libros manuscritos, a colección dos diplomas de Pergameo, que xa falei dela, logo a cartografía histórica, e depois, en cuanto a arquivo,
pois temos como uns 150 metros lineais de arquivo, pensadas en unhas estanterías de 150 metros lineais ocupadas por caixas de arquivo, e próximamente eu creo que se van a incrementar, porque entraron un par de doazóns e entonces seguramente acabaremos tendo cerca dos 180 en breve, ¿no? E os 2.500 títulos de publicacións periódicas. O servicio que nós prestamos ali na Fundación Penzol é un servicio totalmente gratuito. É unha entidade privada que ten un apoio do Concello de Vigo, como xa dixe, e o servicio é totalmente gratuito para calquer persoa que queira que necesite, que queira os servicios que nós podemos prestar, calquer cosa. O sea que non fai falta estar no mundo da investigación, ou do estudio, simplemente pues calquer outro tamén pode facelo. É dicir que das bibliotecas arquivo que hai en Galicia, a Fundación Penzol, especializada na temática galega, pois é o máis importante e saludable. Foi en algún momento pois o máis importante. Hoxe xa pois hai outros centros que foron aparecendo e que por exemplo, na Real Academia Galega se fixo últimamente unha reordenación, catalogación moi importante, non? Logo despois hai outras institucións que se dedican, que son museos ou tal, ou agrupacións de tipo cultural que tamén están facendo de arquivo de biblioteca. Eu teño que decir que un arquivo, biblioteca, non se limita a ter unhas estanterías con libros ou unhas caixas con documentos. É necesario facer unha catalogación. A catalogación implica que hai que describir os documentos. A catalogación implica tamén que hai que saber onde están para poder localizalos e incluso digitalizalos, para que o servicio se poda prestar a través de internet. Bueno, eu creo que xa falei moito, seguramente estaredes a canso de escoitarme, pero que se estou a vosa disposición para que me queirades.